Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 6 de marzo de 2025 con 8 puntos na orde do día. O punto primeiro, a aprobación se procede das actas da sesión extraordinaria de 4 de 2 de 2025 e da sesión ordinaria de 6 de 2 de 2025. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 89/2025 a 202/2025. Alguna intervención? O punto número 3, dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao cuarto trimestre do exercicio 2024, proposta 2025/G 006/00040. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todas e a todos. Como xa comentamos na comisión, pois coa documentación que tivechedes acceso, o remanente de tesourería total foron 641.039,98 euros, descontados os saldos de dubidoso cobro que ascenden a 479.979,15 euros e o exceso de financiamento afectado que ascenden a 278.420,20. O remanente de tesourería resultante de menos 112.359,37. Gracias. Partido Popular. Boas tardes. Mira, en relación con esta execución orzamentaria, bueno, primeiro xa ese remanente de tesorería negativo, que é algo, pois, desgraciadamente negativo, valga esa redundancia, para as arcas municipais, e que non veñen máis que a demostrar pois a falta de xestión e de control, que é o máis importante, por parte deste goberno. Despois tamén deste estado de execución podemos comprobar que pese a que durante este ano 2024, por activa e por pasiva, se nos reiterou que os problemas de pagos, os problemas na área de economía e facenda deste Concello eran motivados pola falta de ingresos, pois resulta que a execución orzamentaria dos ingresos é prácticamente dun 100%. Non se cumple nunhas actividades económicas que non se cumpliu nunca, xa máis, e nada máis. Entonces, non sei se vostedes, cando dicen que esa falta de ingresos é debida a que queren incrementar os impostos aos veciños de Fene, que iso aclararán vostedes ou a través de modificacións de ordenanzas ou de impostos, ou con ese orzamento que non sei se algún día veremos. Pero, bueno, que o Concello non ten un problema en recaudación, está claro. Execución 31 de decembro do 2024, e non o di o Partido Popular, o din os informes técnicos, salvo que usted nos aclare que estes informes non son correctos. Dito isto, xa llevamos a adiantar unha pregunta que ten relación co seguinte punto, que en relación coas facturas que están pendentes de pago a 31 de decembro do ano 2024 coa execución orzamentaria, aquí constan 1.625.277,00. Non sei se sabe usted a resposta, pero ustedes nos traen aquí un recoñecemento extraoficial de crédito de máis de 2 millóns de euros, e tendo en conta, o cual excede de 1.600.000 euros, e tendo en conta que vostedes na Xunta de Goberno de febreiro xa aprobaron facturas do ano pasado sin recoñecemento, sin este procedimento. Entón, non sei se vostede nos vai a poder aclarar este punto ou se nos vai a aclarar no seguinte. Partido Socialista. Ben, con esta dación de contas que acaba de darnos a concelleira de Facenda, a verdade é que temos que apuntillar datos que consideramos importantes, aparte dos que acaba de dicir vostede, dos que acaba de mencionar do remanente de tesorería de menos 2.239.000 euros a voceira do Grupo Popular. A nos... Perdón? Non. O falei do remanente negativo, pero de 2 millóns de euros non. Vale. Es que o remanente negativo aquí fala de 2 millóns de euros, 2.239.000 euros.
Ben, pero o que nos preocupa como grupo deste Concello é que dentro dos informes que se nos pasou para este pleno e para este punto en concreto, hai un que din que Fene non cumpre co obxectivo de estabilidade. Isto parece-nos verdadeiramente importante a ter en conta, dado que o mesmo informe din e fala de que se necesita unha financiación por valor de 1.252.000 euros. A verdade é que opinamos que con respecto a isto que sería preciso ter un maior control do gasto e facer un maior equilibrio entre os ingresos e os gastos. Si é certo tamén, non todo o negativo vaise dicir, tamén algunhas cousas positivas hai que dicir, que sí que cumpre coa regla de gasto, segundo a legislación vixente ao Concello de Fene, dado que o límite está en 14.044.000 e o gasto computable na liquidación do 2024 foi de 12.217.000. Entón, destacamos esta parte positiva, pero nos fai certa enquedanza o non cumprir co obxectivo de estabilidade. Non sei se Esquerda Unida e Grupo Víctor, alguna intervención? Non. Ten a palabra outra vez a concelleira. Bueno, contaba deixalo para despois respostar todo xunto, porque queiras ou non, unha cousa vai implicada para co resto. O que si falan de... Pero segundiño, eu escoitei un recoñecemento extrajudicial de 2.200.000, cando eu teño entendido que ademais ven clariño que é de 1.042.106,90. Eu entendín ou 1.200.000 ou así, pero non. Perdón. A ver, son dúas cousas distintas. Por un lado, o de extrajudicial virá despois. É que me pareceu escoitarle de extrajudicial a ela, por iso me desfei. Bueno, ao que decíamos, falaba dos ingresos, que teña execución do 100%. Bueno, falta financiamento local. Sí que é certo que en algunhas partidas non se recaudou toda, en outras se recaudou máis do que se esperaba. Pero sí que tamén temos aí unhas cantidades que dende o 2015 non se recaudaban e que están empezando a recaudarse. O resto contesta despois. Bueno, pois, se quere ter a palabra ou se non, de contestar despois todo xunto, como queira. Pasamos... É que non lle teño que contestar, terelle que preguntar. Simplemente decirlle que non sei se usted me está falando, por iso lle quero preguntar, dos créditos de difícil cobro. Non sei se me está usted falando deso. Eu lle falo do resumen de execución orzamentaria que vostedes traen aquí, dos informes técnicos que existen. E eu lle falo da recaudación dos impostos. Os únicos que non se cumplen no 100% son as actividades económicas, que nunca se cumpliron. Eso coincidirá comigo. E me gustaría que, non sei se lle entendín ben, que incluso recaudaron demais. Non digo neses impostos, en xeral. Isto é correcto? Xa está. Pasamos entón ao punto seguinte, punto número 4. Dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao cuarto trimestre do exercicio de 2024, proposta 2025/G 006/000041. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois visto o informe a tesoureira, a decir que houbo 654 operacións dentro do período legal de pago por un importe de 988.666,47 euros, e 1.052 fora do período legal de pago por un importe de 1.625.277. E que segundo o mesmo informe, o período medio de pago referido ao cuarto trimestre do ano foi de
12,81 días. Gracias. Partido Popular. Bueno, nos creemos que xa preguntamos na anterior intervención, xa dixemos que era coa seguinte. Que era o tema desas facturas pendentes de pago ao final do trimestre, que é deste punto. Entendemos que o informe de Tesourería, aínda que agora o período medio de pago deste cuarto trimestre, sorprendentemente, está por debaixo desa ratio dos 30 días, non podemos esquecer a evolución deste período medio de pago, sendo de 107 días no terceiro trimestre, 104 no segundo trimestre, 16,95 no primeiro. E isto sabe por que yo recordo? Porque no primeiro trimestre do ano 2024 ustedes tiveron un período medio de pago de 16,95 días. O pon aquí, o cual suena realmente fantástico, pero fantástico, porque casi a mitade deses 30 días que se establecen. Pero cal foi o problema? Que vostedes, no mes de marzo, nos endiñaron casi 2 millóns de euros para pagar aquí nun extrajudicial. E agora pasa un pouquiño o mismo. Ustedes teñen unha das facturas que entraron, unha ratio de operación pagadas de 16,95 días, pero o punto seguinte é ese recoñecemento extrajudicial de todo o que queda aí amontonado do ano 2024, que é gravísimo e que xa falaremos no seguinte punto. Bueno, non queda moito máis que dicir, que vostede tampouco na súa intervención pois non tampouco que lanzara fogos artificiais con relación a este período medio de pago, pero o que preocupa son as facturas que quedan pendentes e que despois falaremos ao respecto. Gracias. Partido Socialista. Vostede falou das facturas que se pagaron no cuarto trimestre do 2024, pero non falou para nada das que quedaron pendentes de pagar, que foron 1.052 facturas, segundo os informes que se nos aportaron, e por un total de 1.625.000 euros. O dixo? Pois entón non escoitei. Non o dixo, vale. Bueno, pois a verdade é que quedaran 1.052 facturas sin pagar parecenos excesivo, a verdade é que nos parece excesivo, e que o montante fora 1.625.000 euros, euro arriba, euro abaixo, tamén nos parece excesivo para un orzamento de 12 millóns e pouco que tiñamos prorrogado desde o 2022. Espero que cando cheguemos ao extrajudicial poda aportar máis datos vostedes sobre todos estes dos que estamos a falar agora neste momento. Moitas gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Nada. Concelleira. Sí que é certo que non me din conta, non o comentei, porque tampouco, evidentemente, os gastos son os que son, a evidencia é a que tampouco me quería parar, porque estou lendo literalmente os informes que me transmiten dos distintos departamentos, e claro, empezar dicindo que temos un período medio de pago de 12,81 días é o que? Empezar dicindo que temos un período medio de pago de 12,81 días tampouco é que me poña a botar fuegos, non? Pero que tamén decir que a ratio das operacións pagadas do cuarto trimestre foi de 29,81 días, tamén parece un pouco risorio, ainda que este dentro do plazo. O importe das operacións pagadas foi 1.625.835,17 e a ratio das operacións pendentes de pago do cuarto trimestre foi de 2,23 días. Entón tamén me parece, non sei, sí que o mellor debería dicir que o importe das operacións pendentes de pago son 2.613.943,47 euros. Simplemente non me pareceu estar dando voltas no 29,81 días e nos 2,23 días. Por eso non me metín máis do que xa comentei na comisión. Se hai alguna intervención máis. Nada. Pois pasamos entón para o punto número 5.
Aprobación se procede da proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos 2025-1, proposta 2025-G006/000042. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois, co xeito de imputar ao orzamento do 2025 os gastos correspondentes ás facturas que están na relación xe 2024/13, por un importe de 2.040.546,01. Son gastos realizados no 2024, pero nos que as facturas non se tramitaron dentro do exercicio por diversos motivos, como é a data na que entraron as mesmas, por quedar a conformidade pendente a 31 de decembro ou por falta de consignación orzamentaria. Isto fixo imposible a tramitación administrativa e a imputación do gasto dentro do exercicio, sen a prevalidación do mesmo. Existe dotación orzamentaria no presuposto prorrogado para facer fronte á imputación do gasto sen que se produza prexuízo ni ningunha limitación en relación coas restantes necesidades e atencións da aplicación orzamentaria durante o exercicio. Gracias. Partido Popular. Sí. Bueno, nos desde aquí, como principal intervención, vamos a solicitarlle ao Goberno que retire este punto da orden do día. Mira, consideramos que de tal envergadura e de tal importancia que creo que ten que ser debatido e cuestionado. Primeiro, xa por razóns políticas, pero que tampouco son máis importantes. Nos entendemos que hai unha serie de proveedores, e así o entendimos sempre, que prestaron os seus servicios para este Concello, sexa unha entidade que suministra enerxía eléctrica ou seña un autónomo que non ten empregados. Todos teñen que cobrar, prestar os servicios e así os concelleiros ou responsables da área conformaron estas facturas. Pero dito isto, o que non nos parecen de recibo é que se traiga con independencia de que se fixeron todos os trámites legales previstos que levaron a comisión e ora traelos o pleno para o seu debate e votación. Estamos a falar de 2.040.000, bueno, xa en 2 millóns, non vou a falar dos 40.000 euros que quen os tuvera, de 2 millóns de euros, que se trae así, fuf. Esta parte entende perfectamente que ten que existir crédito a día de hoxe para pagar isto, pois se non existise, deberían de ustedes pechar e esconderse debaixo da cama, porque estamos no mes de marzo. Pero que nos parece, entendemos tamén que se estos proveedores levan sin cobrar desde febreiro, desde marzo, o sea, un ano, poden esperar tamén unhas semanas para que por parte do Goberno se den as explicacións pertinentes. E que vostedes van a máis. Nós podemos entender as subas da electricidade, porque as entendemos, pero non hai control ningún. Isto é un auténtico disparate. Un auténtico disparate, pero que non son estes 2 millóns que nos traen hoxe aquí, de facturas impagadas e xeneradas no ano 24, sino que previamente, en febreiro, na Xunta de Goberno, do 26 de febreiro, ustedes tamén aprobaron facturas do ano pasado, sin tener que pasar por este procedimento, o cual debe ser legal, antes non o era, pero hubo un cambio de criterio aquí, e ustedes as traen. Entón, nos queremos saber por qué unhas facturas coa súa data de contabilidade do mes de decembro se levan a unha Xunta de Goberno sin ter que ir a un recoñecemento extrajudicial de crédito. Tamén lle preguntamos na comisión, e así lle solicitamos, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, que, porque usted, unha das explicacións que nos deu, que moitas das facturas entraran máis tarde, ainda que sean de data de febreiro ou marzo. Se non é así o que usted dixo, mo corrixe. Queremos saber en que datas entraron estas facturas. Aquí non veñen, ou nos lle preguntamos nesa reunión, xa non na comisión, que mantivemos extraoficialmente, lle preguntamos, pero en que data entraron estas facturas? Na data que pon aquí, usted nos dixo que non, 28 de febreiro, 28 de febreiro, 17 de marzo, febreiro, abril, maio, etcétera, etcétera, etcétera. É que isto é algo escandaloso, escandaloso. E vostedes non poden vir aquí e cargar sobre a oposición a súa falta de xestión, porque isto é algo exagerado. O ano pasado se indiñaron
1.800.000 euros. Recoñecemento extrajudicial, 1.600.000. Pero agora xa vamos cos 2 millóns de euros. Ustedes non van a parar. E os temos que frenar nós. A oposición os ten que frenar, porque non están facendo nada. Mais que encender as luces, manter limpias as calles, que para vostedes é bastante. Vale. Pero que están levando este concello unha auténtica ruína. E quen o van a pagar son os veciños e veciñas de Fene. Evidentemente, subindo os impostos. Porque roubar non vamos a roubar os 17, creo eu. E é unha auténtica locura. E non para. Pero que yo di o Partido Popular, o di intervención. Intervención. Que non forma parte deste pleno municipal como concelleiro ou concelleira. E está dicindo, xa se está advirtindo, hai un total descontrol do gasto. E non a persona que ostenta ahora a intervención, sino a que a sustituíu no ese momento. Yo dixo por activa e por pasiva. E non paran. Revisadas as facturas, aparte nos parece unha... Queremos que nos explique, porque unhas se pagan que entran en dicembro se pagan, as de febreiro non. Vemos duplicidade en facturas, pero tan exageradas que lle podemos decir en concreto dúas que teñen o mismo importe, distinto número e se corresponde co mismo concepto. E iso non lo ten que explicar. Servicio de reparación de urxencia e pezas de vehículo, matrícula, tal. Trator, obras, Albarán, 7 de setembro de 2024. Siguiente factura. Mismo importe, distinto número de factura, 196,02. Servicio de reparación de urxencia, piezas, vehículo, matrícula, la misma. Non é que seña de outro trator, do mesmo trator. Albarán, 7 de setembro de 2024. E así xa non nos vamos a entrar no tema dos bombeos da electricidade. Me parece unha locura, entendo que vostedes non señan capaces de controlarlo, nin desde os servicios de intervención, porque xa nos costa nas nosas casas controlar iso, pero digo yo, chico, isto... Outra, hasta onde nós temos entendido, cando unha obra se fai cun plan da Diputación, con un POS, hai que consignar os cartos para poder realizar esa obra, senón é imposible. Pois ustedes hasta nos traen unha obra, unha certificación de obra do 16 de dicembro, dunha obra do POS. Como é posible que teña que ir a unha extrajudicial se ten os seus cartos consignados? É imposible. É que, quero dicir, non queremos... Sona con moita vehemencia imposible. Non, posible é porque o traen, pero que usted non o ten que explicar. Usted, o alcalde, ou que enseña. E estas cousas, o sea, é unha factura que pon aquí, 31 de decembro, alugueiro vehículo local. Non teñen contrato. Por que non hai contrato de alugueiro do vehículo? Pois entra o 31 de decembro, bueno, debeu de entrar en xaneiro, e apagan nunha xunta de goberno. En cambio, os señores... Digo, señores, son as empresas, teñen facturas de febreiro, marzo, tal, non teñen contrato, ou igual que esta, un ano despois. Quero dicir, que son conceptos, podemos entender que se poda colar unha, e nunha extrajudicial aparece unha factura, o mellor do ano, neste caso, pois podería aparecer do 23, porque non se equivoca ou que non fai nada, pero que isto nos parece que non hai nin por onde collelo. E, ademais, deixando outras consideracións, pero sí que queremos facelas chegar aquí. Nos dixemos moitas veces, e está así recollido, faga usted a xente que quere cobrar, faga usted unha modificación de crédito dentro dunha normalidade, que nos o vamos a apoiar. Teñen facturas de febreiro. Que fixeron todo este ano? E que vostedes, cando nos enchufaron, e volvo a dicir, enchufaron, porque lo enchufaron, ese recoñecemento extrajudicial de 1.600.000 euros do ano pasado de marzo, xa tiñan estas facturas. Como non fan unha modificación? Os orzamentos son incapaces. Presentaron dous, desde que están aquí desta nova etapa, e son incapaces de presentar un documento. Vale. Error. É o documento máis importante en funcionamento dun concello. Para todos. Non só para os veciños, para os traballadores. Para todos. Son incapaces. Pero me cago en la leche. Como decía el outro. Hombre, por favor, teñen unha rastra de facturas aí, fagan unha modificación de crédito, traigan aquí o pleno, e aprobamos, e que levamos con esta matraca todo o tempo. Sinceramente, yo pedimos, de verdad, nos doería moito ter que votar en contra disto, porque sería a primeira vez que o Partido Popular vota en contra dunha modificación de crédito, pero que non paran, e non é un tema político, o sea, non é dicir, vamos a ver se podemos jorobar o bloque, é que están jorobando os veciños, e mentres todos os que estemos aquí non seamos conscientes, e non o estarán facendo a propósito,
pero se ve que se lle escapa das más. Se lle escapa absolutamente das más. Temos un cuarto de millón de euros en pago de facturas, en extrajudicial, le digo, a un proveedor de reparación de vehículos, que todas as facturas, que ademais do que factura durante todo o ano que se lle está pagando, que se ven nas xuntas de goberno. E vaya por diante que non teño nada en contra dese proveedor, nin tería por que justificarme, pero non o teño. En jardinería nos pasa un tanto de lo mismo. 80.000 euros se traen aquí en extrajudicial. Pero non vamos a decir que é unha empresa que se lle quedaron 3 facturas por pagar, aparte do que facturan mensualmente. E aparte dos traballadores sardineiros que temos. Non, eu creo que pouco favor lle facemos os veciños aprobando isto como está. Bueno, e estas son as dúas máis sangrantes que lle digo, xa deixando a un lado as facturas da electricidade, que aí hasta os podería excusar e os servicios técnicos, porque son locuras. Eso é imposible de controlar, son eu a primeira. Agora sí, 2 facturas polo mesmo concepto de reparación do mesmo día dun coche, xa vexo que aí falla. Eu xa non vou entrar na electricidade. Pero falla. E a certificación de obra. E é que unha auténtica locura. 2 millóns de euros. Que nos terán o ano que ven? O ano que ven nos indiñan 4 millóns de euros no mes de marzo. É que, sin pensalo, de verdad, porque non hai parón. E de verdade, espero que non entendan, bueno, que tamén o problema de que entenda as cousas, que é un tema por boicotealos. Levan ustedes un ano sin pagarlle a xente. Por 15 días non va a morrer, Isto, así mesmo digo, pola súa ineptitude. Flaco favor lle facemos os veciños de Fene se aprobamos isto. Máis dilixencia, modificacións de crédito. Cando xunten as facturas e ustedes primeiro traigan un orzamento. Se non son capaces, cando xunten facturas, fagan unha modificación de crédito. Porque esa é a maneira de proceder. Pero, Dios mío, é que, de verdad, sinceramente, non hai parón, porque non pasou nada extraordinario. Non é absolutamente ni unha obra de reparación, ni unha execución, ni o mellor un anhelo de gran éxito de facer algo en concreto que se lle pasaba pola cabeza e despois non tuveran crédito. Non! É que non hai nada, máis que o gasto ordinario do día a día, do engranaxe dun coche que vai andando, hai que botarlle gasolina, mirarlle poucos aceites. Non houve unha reparación extraordinaria. E é que isto non para. Entón, desde aquí, por favor, xa lle pedimos que nos diera as datas das facturas, non veñen con elas, salvo que señan estas, do 1 de xaneiro e tal, que nos parece gravísimo, pero gravísimo. Reitero, un extrajudicial que nos enchufaron no mes de abril con xente sin cobrar. Se tiraron 8 meses do ano sin pagarlle a estas persoas. Retire este expediente. En primeiro lugar, xa yo di a intervención. Isto non é subsanar e nada impide de que se deriven responsabilidades. A nós, votar ou absternos nun expediente non que xa encontramos 2 irregularidades, nos parece algo digno de derivar responsabilidade a todas aquelas persoas que apoien este expediente. Gracias. Partido Socialista. Bueno, despois de escoitar a concelleira do Grupo Popular, quedalle a unha cabeza un poquinho quente. A ver, non considero que lle fagan flaco favor, como decía vostede, e non estou defendendo o goberno, aos veciños de Fene. As facturas hai que pagalas, eso teño claro, o sea, non podemos estar aquí. Que podamos demorar 15 días, un mes, evidentemente, non lles vai a afectar, penso eu, que a mellor algún sí que lle afecta, pero que sí... O que sí quería decir é que non somente son facturas do ano 2024 as que veñen aquí a este recoñecemento extrajudicial. Hai 2 facturas do ano 2023. 2 facturas de Naturgy, por un importe cercano aos 50.000 euros. Unha factura de 16.736 euros que corresponde ao mes de febreiro de 2023 no bombeo da Riberoa, e outra factura do mes anterior, de xaneiro de 2023, que corresponde ao mesmo bombeo da Riberoa por un importe de 33.000 euros.
esas dúas facturas como se deslizaron? A mellor se deslizaron porque son facturas rectificadas. Pregunto eu, porque veñen postas como facturas rectificadas. Entonces, en total as dúas son 49.750.000 euros, en Román Paladino, como se suele dicir. Eu quero que entenda o noso resquemor cando vemos factura rectificada, porque xa sabe vostede que hubo un tempo en que as facturas rectificadas se contabilizaban doblemente. Eso se descubriu no ano 2023 por este grupo municipal. Entón, encarecidamente, lle pido que na comisión de finais deste mes, cando teña lugar, nos poda aportar datos sobre estas dúas facturas rectificadas de bombeo, que xa lle avanzo, se quere lle dou máis datos, unha é a factura 3.365 do 2024 e a outra 3.366. E corresponde unha a xaneiro e outra a febreiro do 2023. Xa sei que non, como decía a persoa que interveu antes do Partido Popular, os bombeos son os bombeos, a electricidade é a electricidade, aí non é un control que podan vostedes exercer. Pero, aínda que sexa así, non estás de máis fixar o foco de atención neste bombeo da Ribeiroa, porque hai unha factura de febreiro de 2024, o sea, xa leva máis de un ano sin pagar esta factura, de 41.000 euros. Es que me parece super excesivo. Unha factura de 41.000 euros, mi madre querida. Pero é que isto é un soldo bastante respetable, quero dicir. Non sei, do mes de xaneiro de 2024, e o bombeo do mes de xaneiro. A verdade é que cando vin esta factura quedei, bueno. E logo tamén quería facer alusión a que o recoñecemento extrajudicial que vostede nos trae aquí de 2.040.000 euros, que ven, por así decirlo, en dúas relacións de facturas, porque así ven no informe, unha relación de facturas por valor de 1.900.000 e outra relación de facturas por valor de 131.000 euros. Cando vostede fai a súa intervención, parece ser que todo o que o grosso, e de feito na súa providencia, inicia a súa providencia así, que parece ser que é porque chegan tarde esas facturas. A ver, perdón, chegaron tarde 10 facturas. 10. As que son por importe de 131.000. O resto das facturas entraron en tempo e forma. O que pasa é que non se pagaron ou porque non había diñeiro nas contas bancarias ou o que vostede nos queda explicar. Pero 1.909.000 euros, a verdade é que non é porque chegaran tarde. Chegaron, como se dicía anteriormente, en febreiro, en marzo, en abril, en maio, en xuño. Entrarían, saerían, non sei. De feito, a este grupo tamén nos preocupa que nesa relación de 10 facturas, que son sinxelas de controlar, que haxe unha factura de agosto de 2024 do campus Verán máis alá de 52.000 euros e que veña este extrajudicial. Como esa empresa pode aguantar sin cobrar 52.000 euros de orzamento? Isto é increíble. A ver, eu lle digo con todo o cariño do mundo. Se eu sou un concelleiro de isto e vexo que non se lle paga a empresa que he contratado, é que estou nervioso todos os días, porque sei que dependen traballadores, que son traballadores que ademais suelen ser persoas que se contratan temporalmente para unha actividade en concreto. É que estamos falando de 52.000 euros. E a presentaron o 1 de agosto de 2024. O sea, tan pronto terminou o verán máis alá. Entón, eu pediría ao goberno máis rigor no control cada concelleiro das débedas que ten a súa concellería, para saber se estamos deixando en panos menores a algunha empresa que está traballando para nós e nos está dando servicio. Non quería estenderme máis, pero sí que facémonos eco este grupo municipal do que din o informe de intervención de que é necesario un recorte significativo no gasto corrente, algo que xa vemos dicíndonos desde o ano 2023, cando nos trouxo vostedes o extrajudicial de 1.600.000 euros,
o ano pasado. É que hai que facer alguna actuación para que os ingresos vayan entrando de camiño. Unha reflexión simplemente para rematar. Quizás, se este Concello tivera un orzamento aprobado, a mellor os danos colaterales non serían tan elevados. Entón, encarecidamente, presente o borrador canto antes para que podamos todos os grupos falar do orzamento do 2025, porque senón van pasando os meses, e logo empezarán a vir as modificacións de créditos, que, por certo, simplemente por apuntar un detalle, cando dicía vostede que sería a primeira vez que votarían que non a unha modificación de crédito, xa o digo para que o poda corregir, porque queda grabado despois, se refería vostede a un recoñecemento extrajudicial, xa o entendimos nós, pero quen está escuitando o vídeo pois non entende, non? E nada máis. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto, alguna concelleira? Bueno, decir que está claro que temos unha situación de gastos que se intenta dende este goberno reducir dun xeito ou doutro, intentando facer unha serie de contratos que por circunstancias pois non poden sair, por volumen de traballo porque fora non poden sair, pero estamos sendo optimistas con que este ano van a seguir adiante. Decir que no 2019 houve un REC de uns 600.000 euros, despois tivemos outro de 1 millón de euros que, se nos poñemos a sumar, casi nos poñemos nos 2 millóns de euros. E tendo en conta que todos somos coñecedores da suba que tivo a luz, e non somente o luz, sino os servicios de profesionais e das empresas que tiveron tamén que afrontar isto coas súas subas, e, como non, un gasto gordo que temos no Concello tamén, que son os salarios dos traballadores. Por riba diso, pasamos no que foi dos bombeos, pasamos de ter no 2019 un gasto que foi perdón, que non vexo nada sin gafas, de 235.000 euros, o seguinte ano subiu un 33%, o seguinte un 51%, no 2022 xa estábamos nun 160%, e no 2023 falamos de un 258%. Estamos falando de pasar de 200 a 800.000 euros. E por si fora pouco, temos que non temos separado o que son o saneamento dos pluviais, algo que a Xunta no seu momento non o incluiu nos seus estudos que fixeron, e agora multa aos concellos con ese sobreexceso que temos de auga nos bombeos. De aí esos importes que estaban falando antes de facturas de 40.000 euros, cando ao mellor temos 6.000 e pasamos a 40.000. Isto non é un problema que tiñamos que asumir ningún alcalde do Concello. A nos tocou, me imagino que no seu día, a quen lle tocou sin saber as consecuencias do que isto suporía para o Concello. Pero o gasto está aí e o temos que afrontar. É un gasto que vimos arrastrando e que temos que sumar. Que estamos facendo por parte do Concello? A parte do que comentaba antes, que intentamos sacar uns contratos que levan tempo, tanto os meus compañeiros, uns como outros, ou compañeiras, que están intentando esa reducción, facendo uns contratos para poder ter esa disminución no gasto, pois a maiores diso, que se está, e de feito temos aí o de desbroces que se está encarrilado, temos a subvención do IDAE que xa está subida na platación e que vai supoñer un aforro dun 80% nunha parte do que é todo alumeado do Concello. Pero non soamente iso, sino que tamén temos, dado que o gasto de alumeado é bastante considerable e que foi o que nos, non só a nós, sino a todo o mundo, o que repercutiu tanto as familias como empresas, como todo o mundo, que temos aí feitos xa os estudios e xa están coa redacción dos pregos. Isto me imagino que tamén en breve será algo que teremos e que, según os estudos, tamén nos beneficiaría mínimo con unha reducción do 10% do que foi o gasto. Tamén temos que sumar que temos delegadas as plusvalías e a taxa de dar, que queira senón algo que levamos desde 2015 sen cobrar, cando tiñamos a obligación de pasar,
non sei por que dicen así que tal, está levándose a cabo. É algo que non se facía, que había que facelo, e se está facendo. Tamén é certo que tanto o Departamento de Tesourería como de Intervención en varias ocasións me din que isto teríamos que subir o IBI, algo que no seu día se reduciu e que sufriu as arcas do Concello, e que o feito de que no seu día se reducira o IBI, nos orzamentos seguían os ingresos previstos sin esa reducción. Todo iso vai acarrelando, porque si é certo que se nós temos uns ingresos, pois faz un gasto para a ciudadanía, que para iso hai que invertilo, en base a esos ingresos que temos. Ahora, se decimos que temos uns ingresos moito superiores ao que realmente temos, é un problema. Nós intentamos facer un orzamento que sí, que está levando tempo, o recoñezo, está levando tempo. Temos os orzamentos aí preparados, estamos en un tira e afloja de cantidades que vemos que por un lado tiñan que estar, por outras están, e por outras, bueno, variando entre ingresos e gastos para poder plantexalo ao máis breve posible, porque os primeiros interesados en sacalo somos nós, que estamos gobernando e queremos ter unha liberdade de acción, de poder actuar, porque cos orzamentos do 2022 está claro que non vamos a ninguna parte. Non vamos, porque todo subiu e hai que adaptarlo. Subiron os ingresos? Sí. Decíamos antes, que algúns se cobraron máis porque a realidade é a que é, entón se cobrarán máis. Pero nos orzamentos do 2022 non existían. Non existían. Entón, este Concello está facendo? Sí. Temos un gasto agora, evidentemente, se vamos arrastrando, non hai a varita máxica que desaparece todo do día a mañá. Por parte deste goberno se está facendo todo o que consideramos posible dentro das nosas posibilidades. Despois temos que mirar todo en conxunto o que se pode facer. E si, xa lles digo, eu mentir non minto, eu sempre digo que pola miña parte, canto antes se teña información, eu quero que se teña. Eu non minto, eu digo que hai. Si despois teño tropiezos polo camiño, evidentemente eu con iso non preveo, non preveo que me poña unha zancada aí diante que non poda avanzar. Pero pola miña parte, xa lles digo, en breve, si podo, están os orzamentos para que vostedes den a súa opinión tamén, por suposto, e podamos sacalos adiante. Algúna outra intervención? Sí, para que me contesten as preguntas que non me contestaron, pero decirlle á señora concelleira que usted, disculpe, que usted non minte, non quero pensar que non minta, pero igual non sabe ler. Mira, usted fala do IBI, pois eu voulle facer unha pequena intervención que cos votos do Pleno se baixou cando o Partido Popular gobernaba este Concello e logrou deixar o Concello en deuda cero. E entonces naquela situación económica se podía permitir esa baixada de IBI. Me di vostede que desde os departamentos técnicos lle di que nos orzamentos se siguen consignando a mesma cantidade. Os últimos orzamentos, creín entenderlle iso. Os últimos orzamentos son seus. Xa sei que non é o concelleiro de Facenda o que o ten que facer, pero se me di usted que desde os servicios técnicos non se dan conta que se está consignando a mesma partida, pois entón mal vamos. Pero para deixar a todos, como di o concelleiro do Partido Socialista, a todas as persoas que nos siguen desde as casas, que queden tranquilos, porque a recaudación do IBI deste documento que usted nos trae pon que se recauda o 100%. Isto trouxo vostede. Entón, non hai unha infrarrecaudación. Ninguna. Tranquilidade. Eso non lo deba vendendo usted un ano inteiro, un ano e medio, que son moi malos en tesorería, que hai unha persona aí que tal, que non se recauda. Non, isto está recollido nos plenos. Eso non hai problema. Non, eso xa non lle compramos. Está aquí a recaudación. Nos papeles que usted nos dou, non nos que trouxo o PP, aquí no medio, nos seus. Pero dito isto, nos gustaría que nos aclarase si é certo que neste expediente, porque me imagino que saldrá xa adiante, si é certo, nos gustaría que nos contestara antes da nosa seguinte intervención. Si é certo que existen facturas reiteradas, lle digo en concreto calé, unha factura 2024 4580 e a factura 2024 4581. É o mesmo concepto, o mesmo importe, correspondente co mesmo albarán, a mesma matrícula da reparación dun tractor do mesmo día. A nós parecenos moi grave que este isto nun expediente.
Despois, se nos pode contestar vostede co tema das certificacións, que cando eu intervío o alcalde me facía que sí, entón agora que me explique por que unha obra mellora de viais camiño en torno ao campo de fútbol Perlío Camiño Loira, que está incluída nun POS, nun plan da Diputación, ten que ir a un extraxudicial, cando todos coincidimos que para poder realizar unha obra que está prevista no POS hai que ter uns cartos consignados. Como estes proveedores, cando presentan a súa factura, que está nunha caixiña, aí aparte, entre comillas, quedadito, non teña cartos para pagarlle. Por que non hai esos cartos? Isto que son cosas de libro. Dito isto, solamente decirlle ao concelleiro do Partido Socialista, pero é normal que se me vaya de Facenda porque casi parece vostede, como que non se lle perjudica aos veciños? Se usted no mes de marzo o orzamento do ano 2025 xo carga de 2,5 millóns, está perjudicando os veciños. E tamén sabe que está perjudicando a esa empresa que está facendo o verán máis alá. Sabe por qué? Porque existe un mecanismo que se chama modificación de crédito e non ten por que vir nun cun extrajudicial, pode vir no ano. E no ano, usted di, non teño cartiños para pagar o verán máis alá, vou a facer unha modificación de crédito previa, mesmo incluso que a fixeran en setembro, pero que esta xente non a fai. Ese é o problema. A endiña no mes de marzo, cando hai unha empresa que está sin cobrar desde agosto, algunhas desde febreiro. E ese é o problema. Coa atitude de deixar pasar todo isto, o ano que ven, o que apresentou hoxe en marzo, o do verán máis alá, o de verán máis acolá, lle vai pasar igual. Ese é o problema. Si seguimos permitindo esta situación. Por eso, perjudicamos os veciños, porque xa partimos con 2 millóns de euros menos, e perxudiciamos tamén os propios proveedores deste Concello. E dende aquí, dende o Partido Popular, se lle pide en determinadas ocasiones que traigan modificacións de crédito si teñen facturas pendientes no ano. E espero que me conteste estas preguntas. E por que se pagaron facturas que entraron o 30 de decembro neste Concello nunha xunta de goberno e non se lle pagaron a xente que as presentou en febreiro? E me dá igual que seña, xa o digo ahora mesmo, o pequeno autónomo como que seña unha gran empresa. E aquí hai profesionais que teñen que cobrar. E non estou falando precisamente de Naturgy, estou falando de xente que ten unha oficina técnica ao outro lado da ría, ou unha de fotocopias. O que seña, teñen que cobrar. E xa por último, decir que todo iso que suben os prezos, a enerxía, os profesionais, evidentemente, a vida en xeral, sabe como se soluciona? Económicamente, usted, que é responsable das contas municipais, facendo un orzamento e adaptando a realidade. En canto aos tropezos que usted ten e que os encontra polo medio do camiño, non o sei. É que isto é peor que un parto, os seus orzamentos, de verdad. E nunca parín, tamén é verdad, non podo dicirlo. Pero debe de ser peor que un parto, porque foi incapaz de traer un documento. É que son incapaces de traer un documento, ningún dos que están aí. Incapaces. A señora concelleira nos di que é culpa dos compañeiros, que non lle pasa os datos. Por favor, os compañeiros, póñase a pasarlle os datos á concelleira de Facenda e que traiga os orzamentos, en vez de estar aquí, jiji, jojo, porque o mellor problema é que non é desta señora, é da xente que se rodea, pero trae un orzamento e déixenos opinar, que posiblemente lle salga adiante. E que, bueno, peor que isto non pode haber nada. Pero, por favor, contésteme, por que en decembro se pagan facturas que entran en febreiro sin ir a un extrajudicial que entran en decembro? Por que hai facturas de febreiro e marzo sin pagar? Duplicidade de facturas, certificación de obra. Gracias. Partido Socialista. Ben, a parte do que xa dixen ou comentei antes respecto deste punto, quería facerlle unha pregunta que se me esqueceu. Vostede é consciente de que o bombeo da Ribeiroa neste extrajudicial somente se está contabilizado ou somente está aquí hasta o mes de setembro, que non está ni outubro, ni novembro, ni decembro, con unhas facturas que me imagino que serán de 40 e pico mil euros cada unha. Quero dicir, ben, e logo outra cousa, como ben dicía a concelleira do Grupo Municipal do PP, non é unha cantidade significativa, son 196 euros, pero é que está repetida, os mesmos conceptos, absolutamente. Ao mellor foi unha... Quero pensar que foi un error de transcripción, non sei. O sea,
están contabilizadas con un distinto número, pero os conceptos son os mesmos, sí. Bueno. Bueno, sí, non quería esquecer. Cando este grupo municipal sempre fai alusión a que haxa unha contención de gasto, como só decía a xente maior con sentidiño, tamén é certo que ten que haber un equilibrio. O sea, cando se fai unha actividade, entendo que se a actividade costa X, o que non pode ser é que os veciños aporten menos da mitade ou o 75% do custo desa actividade. Temos que facer un equilibrio entre ingresos e gastos de cada actividade. Se hai que cobrar máis as actividades culturais, deportivas, etc., aos usuarios, pois haberá que facer un estudio para equilibrar o custo real co que aportan eles. O que non pode ser é un orzamento. Eu digo porque na miña familia vexo cuotas de 7 euros por asistir a unha actividade. É que é irrisorio 7 euros. E non vexo unha vez, vexo en 3 e 4 actividades, 7 euros, 5 euros, 9 euros. E, Dios bendito, canto costará esta actividade? Porque a actividades é de horas, as semanais e tal. Entonces, rigor, por favor, rigor no equilibrio do ingreso do gasto de cada unha das actividades. O mesmo digo co caso de actividades máis custosas, como é verán máis alá, non sei, logo haberá unha pregunta, logo farei unha pregunta respecto a isto ao concelleiro de Cultura en Rogos e Preguntas. Non sei se quere contestar a concelleira algunha cousa. Despois me gustaría a mí tamén facer unha aclaración, pero bueno. Bueno, perdón, porque de paso que me estaba falando das facturas, vostedes seguramente a data que teñen é a data do documento que presenta a empresa. Sí que trasladei, pero estou vendo que probablemente non o recibiron porque o correo me considera o seu correo, pero o fene.gal. Claro, é que acabo de comprobar, eu vin que lle enviaban o correo, pero non me parei a mirar desdoblando a cal correo lle enviaban. O 24 de febreiro, despois da comisión que tivemos ou da reunión que tivemos, sí que enviaron o correo tanto en Excel como en PDF para que o comprobaran, pero estou vendo que lle enviaron a rocío.bertoa. E dixo que, claro, aí evidentemente non o puderon recibir. Entón, din por sentado que o recibiran, pero estou vendo que non. Esa é a data do documento. Salvo algunhas facturas que sí que son de febreiro, como de proxectos ou algo así, casi todas foron máis tarde. De feito, as que teño de febreiro, as primeiras que saían, que vostede me comentaba, entraron en setembro. A prioridade das facturas, nos non o decidimos. Eso hai un orden que teñen por onde ten que xurdir, e se hai na mesma data facturas de Naturgy e facturas de pequenos empresarios ou facturas, esas evidentemente é a prioridade por parte deste goberno que a xente a cobre, pero nós non somos os que decidimos a prioridade das facturas. Da factura do 31 de decembro, pois preguntarei. A factura do... Bueno, pero a prioridade eu non a decido. Como? Pero a prioridade eu non a decido, o sea, ven é o que dende o departamento. Pero usted me ten que explicar, porque a concelleira, estas facturas son do ano pasado. A normativa establece que as facturas do ano pasado, inda que entren no 25, teñen que ir a un extrajudicial. E estas facturas non teñen contrato tampouco. Se eu digo hoxe, díxenlle un ao azar, a outros iglesias, pero lle podo decir Lireco, Sugema, Vázquez Garzón, Hijos Cancelos, Anés, Terioten, le podo decir unha rastra dellas, son do ano pasado. Por que estas facturas se pagaron sin depender do voto do pleno, sin ter contrato ni nada? Esa é a miña pregunta. Eu entendo que usted non o decide, pero usted mo terá que explicar. Mira, o que me está dicindo, evidentemente eu non coñezo todas as facturas do Concello, pero esas se refiren ao lugar do coche policía local que ten contrato. Mire, o que sí me transmiten é que as facturas en concreto, que queiran saber exactamente
o motivo de por que van unhas ou outras, Por favor, que a concelleira revise esta xunta de goberno. A pregunta é moi clara, se non a sabe... Mire, a ver, si que lle parece, lle intento aclarar eu un pouquiño... Sí, non, si non me fai falta, non me fai falta. Vamos a ver, bueno, xa nos teñen comentado en varias ocasións a raíz de preguntas que ten feito en ese sentido, vamos a ver, é que está establecido así nas bases de execución dos orzamentos. As facturas de tracto sucesorio se poden pagar aínda que correspondan ao exercicio anterior. É dicir, algunha desas facturas normalmente van a ser, como comentaban aí, decía Autos Iglesias ou incluso Naturgy ou algunhas destas, que se podrían pagar en ese aspecto. Como son de tracto sucesorio, as bases de execución do noso orzamento o permiten. Sí, perdón, ten razón. Pois sí que se permite facer ese pago. Por iso van a atopar facturas en xaneiro nas xuntas de goberno con ese aspecto. Por outro lado, tamén me gustaría facer unha aclaración, algo parecido, porque eu tamén tuve nas miñas dúbidas no momento que as facturas estas que hai, como ven, dúas relacións, unha relación de extrajudicial sin máis por non ter cabida no orzamento e outras por chegar tarde, por vir tarde e non poder pagalas, que son posiblemente algunha desas de pos. Bueno, nos comentan que efectivamente que se meten no orzamento, aínda que teñan partida, pero por este motivo, é dicir, porque como entraron tarde, poñen esta relación e vai ao extrajudicial. Tamén tuve no seu momento as miñas dúbidas, pero, bueno, quedaron así aclaradas e digo, bueno, pois, se pode, se ten que facerse así, senón, que máis quixéramos nós que o extrajudicial non chegara aos 2 millóns, quitando todo eso. Pero, bueno, isto queda así. E despois, por outro lado, bueno, vale. Entón, por outro lado, hai unha cousa que tamén, xa para non comentamos, de que eu quero resaltar aquí un pouquiño tamén que nos últimos meses, sobre todo os últimos meses, hai un traballo por parte, lógicamente, do goberno, pero aparte, por parte dos departamentos de tesorería e de intervención, un traballo moi grande. Se está facendo un esforzo enorme e cando comentaban, por exemplo, que na liquidación do orzamento, que sí, que se facían, que se conseguimos recaudar prácticamente todo o que estaba posto no orzamento prorrogado, é certo, pero porque se fixo un bo traballo e se recaudou máis do que había estipulado. Pero, en cambio, se vostedes collen as partidas anualizadas dese orzamento prorrogado, poden ver que temos no orzamento do 22 había unha partida para EDAR, se non lembro mal, que eran 150.000 euros que non se cobraron nunca. E estaban postos no orzamento e non se recaudou iso. Tamén había o SAP, por exemplo, do todo 24, que son casi 200.000 euros, están sin cobrar. Estaban sin cobrar plusvalías desde finais do ano 2022. Polo que estábamos... Quero decir, temos máis de medio millón de euros que podrían terse recaudado se pudiéramos facer ese esforzo de levar ao día tamén esa recaudación, que agora se está conseguindo, ben porque estamos cedendo a Diputación ou porque se están facendo eses esforzos por esa recaudación. Quero dicir, estamos falando de moitos cartos que ainda temos pendentes de cobro e que se están cobrando agora, non? Me refiro a que, pois sí, efectivamente, se fixo un bo traballo e se recaudou casi sin cobrar todo isto, conseguimos casi chegar aos ingresos ou chegar aos ingresos que estaban así orzamentados, co cal, bueno, eu, en ese sentido, quero agradecer o esforzo que se está facendo por parte dos departamentos correspondentes para que isto teña unha solución canto antes. E xa non vou entrar, desde logo, no que teñen falado todos, temas de facturas de electricidade, temas que xa explicou a concelleira perfectamente os esforzos que están facendo para poder, que salga xa esa licitación e poder aforrar uns cartiños. Non sei se algunha...
Pois, se lles parece, pasamos... Simplemente para xustificar o voto. Sentindo moito, nos vai a ser a primeira vez, o Partido Popular vai a votar en contra. Creemos que temos que facer todos un acto de concienciación. Votar a favor de hoxe vai a ser, para nós, non consideramos que se deran as explicacións pertinentes. Hai proveedores, non os queremos nomear, que son prestadores de servicios sucesivos, como se nos acaba de explicar, pero realmente teñen facturas anteriores, esta nuestra xudicial. Entón, é algo que a nos sona un pouco tal. Entendemos que non é a concelleira que fai un orde a factura, pero sí é que ten que levar un control, porque é responsable da área. Mañá será outro, un compañeiro, outro de outro partido, pero ahora mismo é vostede. E vemos que isto non... Nos remitimos a nosa primeira intervención. Isto non para. E acordadevos ben, o ano que ven son 3 millóns ou máis. E da igual o que recaude, porque vai a ser así. E, por favor, traiga os orzamentos. Bueno, se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 6. A aprobación se procede da moción do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a aprobación por lei e posta en marcha dunha valedoría de igualdade. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Boa tarde a todos e a todas. Pois traemos esta moción para solicitar á Xunta de Galicia a aprobación por lei e a posta en marcha dunha valedoría de igualdade. O feminismo, máis que nunca neste inicio de 2025, é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias, ou mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comezou a recoñecerse e a consolidarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres, e a forma de honrala é impulsar avances concretos para que os dereitos lexislados sexan dereitos reais. Na última década, a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional, con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia de violencia machista que amenaza as nosas vidas. Hoxe vemos con preocupación novos mecanismos de compra-venda e alineación dos nosos corpos e das nosas vidas, o fortalecemento da manosfera ou as consecuencias da concatenación de crisis nas mulleres galegas que seguen a ter, en termos globais, peores indicadores no ámbito socioeconómico e soportando o desmantelamento dos servizos públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación. Así, a fenda salarial continúa a sobreprestación de mulleres nos tramos de menores ingresos e a infrapresenza nos de maiores ingresos. Aínda que aumentou a poboación feminina ocupada, hai unha terciarización dese aumento e a xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego feminino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas xa existentes entre homes e mulleres. Ademais, aumenta a desigualdade das pensións e todos estes factores fan que permaneza a situación de feminización da pobreza, menos aumentando a fenda entre homes e mulleres. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non compren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para os facer efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións de intencións, dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos. Fronte ao conformismo e a declaración de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a vaga reaccionaria para rebaixar a exixencia ás institucións, propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade como órgano de defensa cidadá perante situacións de discriminación directa ou indirecta,
por razóns de xénero, con funcións de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. Para situar Galiza nos máis altos estándares de promoción de igualdade e da loita contra a discriminación por razón de xénero, faise preciso avanzar na constitución de organismos públicos independentes que velen polo cumprimento e garantía dos dereitos xa recoñecidos formalmente na legislación. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no sector privado, toda vez que non existe unha autoridade independente análoga a que si ten por natureza a defensa dos dereitos da cidadanía frente á administración. Ese papel que cumpren as valedorías ou defensorías do pobo tamén en Galiza circunscríbese en exclusiva ao ámbito público, non tendo encomendando algunha sobre as situacións de discriminación que se produzan no sector privado. Por iso, é necesaria unha valedoría de igualdade, entendida como autoridade independente que asesore e asista a cidadanía diante de posíveis situacións de discriminación, directa ou indirecta, por razón de xénero, que se produzcan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación como os que continúan a rexistrarse aínda hoxe en moitos ámbitos. O futuro é exixente e nós tamén debemos selo, reafirmando o noso apoio ás mobilizacións do feminismo galego e propoñendo avances para facer unha Galiza máis feminista. Por todo o exposto, propoñemos os seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Fene reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. E a Corporación Municipal do Concello de Fene demanda da Xunta de Galiza o impulso dun proceso con ampla participación social e institucional para aprobación por lei antes do remate do ano 2025 dunha valedoría de igualdade, autoridade independente de defensa cidadá que asesore e asista diante das posíveis situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero que se produzan no sector privado, así como promover vías de negociación e recomendacións para que poñan fin á situación de discriminación con funcións e investigación, asesoramento, mediación, elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. Ten a palabra o Partido Popular. Pero non sei se o Partido Socialista vai a presentar a emenda. Pois, perdón, cando lle toque o turno, claro, supoñemos. Brevemente, a ver, o único que se pode coincidir aquí en todo este bla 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 que nos leu aquí a concelleira é que hai que fuxir de declaracións de intencións e facer realidades. Eso é que estamos todos de acordo. A ver, que nos explique o Bloque Nacionalista Galego para que quede ter unha valedoría aparte da lectura que nos acaba de facer aquí neste pleno desta moción. En Galicia xa existe unha figura dunha valedoría do pobo. En España existe a figura do valedor do pobo. E non nos dirán vostedes que é unha persona afín ao Partido Popular, porque non o é. Os valedores do pobo, as valedorías do pobo xa se encargan destas materias que vostedes aquí reivindican, porque realmente é esa a súa función. Me gustaría que nos lo explicara. Para que? Para ter outro chiringuito? Para ter unha valedoría do pobo cos seus asesores? Crear un chiringuito, sí señor, un chiringuito. E deso vostedes saben. Ejemplo, legislatura dos chiringuitos. Ai, mi madriña, recordemos a etapa de Anxo Quintana e o señor Touriño, e canto se desmantelaron despois. Non leve usted as más a cabeza todos os asesores laborais que estaban aí a dedito. Bueno, por favor, unha vergonza. E, por certo, non creo que o Bloque Nacionalista Galego este moi interesado na creación desta figura, porque, según vostedes interpretan ou solicitan, a primeira acción que teria que facer esta señora sería abrir un expediente ao Bloque Nacionalista Galego por esos ataques que lle fixeron a conselleira con ese que a poñen aí por ser muller, que vai de rebaixas, que non leva o personal. Ese era o primeiro, xa lle abriría a ustedes.
Entendes? Que son o único partido que a día de hoxe non condenaron esa campaña. Cosa co Partido Socialista, non sei si Besteiro, pero polo menos a alcaldesa da Coruña outro día decía que era de vergoña e era noxento a actuación do Bloque Nacionalista Galego. Entonces, non vai a ser que ustedes queran crear unha valedoría do povo para o que vostedes lles conveña. Pero cuidadito co que se crea, que o mellor se lle volve en volta. Nos entendemos que a día de hoxe existe en Galicia e en España unha figura que está para intervir en todo este tipo de asuntos. A maiores. Non temos por que dividir. Pode ser unha figura que ten os seus valores intrínsecos, os cales son, defender os intereses dos cidadáns en todos os ámbitos, sexa en materia de discriminación como en outras, intervir ante as administracións, etcétera, etcétera. E co cual nos entendemos que está máis que coberto e cargar as arcas municipais e os cartos dos veciños con máis cargas nos parece inútil. Por exemplo, o Ministerio de Igualdade, que me gustaría que calqueira, bueno, vostedes non, que nunca o ostentaron, pero calquer partido me explicase cal é a súa función. Entendo estar aí, ten un ministro que cobra, cos asesores uns chofes, pero, bueno, cal son os seus logros que están a conseguir, tanto na anterior etapa como esta? Cero patatero. Moitas gracias. Partido Socialista. Ben, o Grupo Socialista vai presentar unha emenda que xa presentou o pasado día 24 de febreiro. Paso a ler. Paso a ler a ti, que está tu nombre. Sí. Esta proposta de emenda levouse á comisión e comentámola na comisión e a traemos aquí para debatir agora no pleno. Estamos de acordo en case todo o diagnóstico que fai o Bloque Nacionalista Galego na súa moción, non en todo, pero sí en gran parte. Pensamos que tamén que é o momento de actuar, que non é un momento para seguir dando pasos atrás como se está dando agora. Creemos que crear a figura da valedoría de igualdade é unha boa iniciativa, pero debería ser complementada coa creación dunha Consellería de Igualdade. Pensamos que é un bom momento para ser ambiciosos, dar un paso adiante agora que estamos vivindo un grave retroceso nos dereitos das mulleres. Non vou ler a emenda, xa todos a temos. Basicamente, o que pedimos é a creación dunha Consellería de Igualdade, poñer en marcha as unidades de igualdade entre homes e mulleres en todas as consellerías do Goberno galego e crear o Instituto Galego da Muller. Pensamos que así poderíamos chegar ao que está facendo noutras comunidades autónomas en España, que van un poquinho máis por diante que nosotros neste sentido. Lograr avances significativos na consecución da igualdade entre homes e mulleres. Entendo que esa sería a emenda, engadir eses 3 puntos nos acordos. Sí, é unha emenda de adición. Sí. Sí, estamos de acordo. Entón, paso a palabra tamén a Esquerda Unida, Grupo Mixto, para ver se xa debatimos coa emenda aceptada do Partido Socialista. Boa tarde. Bueno, pois nos, como xa fixemos na comisión, solicitamos a adhesión a esta moción, xa que, como supoño que todos os grupos políticos aquí teríamos cada un a nosa moción con motivo do 8 de marzo, nos parece absurdo presentar a que temos coincidindo en, polo menos, os aspectos fundamentales e básicos coa moción presentada. Por lo tanto, nos imos a votar a favor. Grazas. Non sei se hai algunha outra intervención. Se non hai, pois pasamos a votación xa coa emenda aceptada de adición do Partido Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 7. Creo que todos debimos recibir unha moción que presentou hoxe por rexistro o Partido Socialista
Por lo tanto, tería que incluirse, aprobarse primeiro a inclusión por urxencia desta moción. Doulle palabra ao Partido Socialista para que defenda a urxencia desta moción. A moción presentámola hoxe mesmo pola mañá, antes deste pleno, e intentamos que o antes posible a tiveran todos os grupos representados no pleno. Esta moción consideramos que é urxente traela aquí, dado que neste momento estáse a intentar condonar débedas ás comunidades autónomas por parte do Goberno do Estado. E no que nos toca á comunidade galega, pois o grupo do Goberno, o grupo popular do Goberno, non quere sumarse a esta condonación de débeda. Mira, perdona, primeiro votamos a urxencia para... Claro, primeiro hai que justificar a urxencia, e votamos a urxencia e despois expoñemos... Vale. A urxencia ben motivada porque estamos neste momento con este tema no candeleiro diario e consideramos necesario, si se aprobase o tratamento desta moción por urxencia, defendela para que instara ao Goberno da Xunta de Galicia que vaya a esta condonación de deuda, que non se quede atrás. Non sei se hai algunha intervención para a urxencia. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Pasa por maioría absoluta. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista para defender esa moción. Paso á lectura da moción que din así. Moción para que o Goberno de Galicia se incorpore ao plan de condonación de débeda impulsado polo Goberno do Estado. Exposición de motivos. O actual modelo de financiamento autonómico, vixente desde fin da primeira década do século e aprobado baixo o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, foi beneficioso para Galicia debido a consideracións das variables que afectan de maneira especial á xestión e garantía dos servicios para as persoas. No caso de Galicia, o envellecemento ou a dispersión xeográfica da poboación son dificultades para estes servicios, pois aumentan a demanda e complican a fixación na poboación beneficiaria. Este modelo está necesitado de ser reformulado. Logo de 15 anos da súa posta en funcionamento, a realidade é distinta e as exixencias de financiamento son diferentes. Nesta liña, o Goberno do Estado ten amosado a súa vontade de ser proactivo nesta reformulación e de chegar a un acordo beneficioso para todas as administracións implicadas, comunidades autónomas e Goberno do Estado. Recentemente, o Goberno do Estado vén de dar forma e concreción a unha proposta de condonación da débeda autonómica. Esta proposta pretende dotar de maiores recursos ás comunidades autónomas, ao liberar de débeda as propias comunidades autónomas, que poderán ver reducida a cuantía que hoxe inclúen nas súas contas. Este sistema, en debate desde hai tempo, ten sido obxecto de valoracións e comentarios por parte das distintas comunidades autónomas e tamén por los distintos partidos políticos. O principal partido da oposición no Estado e que sostén ao Goberno de Galicia, o PP, destacou sempre por soster infundadas opinións, pois non existiu ninguna proposta firme ata o de agora. Así valoraban distintas elucubracións sempre interpretadas con vontades conflictivas e destructivas. A realidade da proposta de condonación de débeda formulada polo Goberno do Estado é enormemente máis ambiciosa que calqueira que se formulase antes e ofrece para Galicia unha condonación da súa débeda de 4.000 millóns de euros. Galicia ten, hoxe en día, unha débeda autonómica superior aos 12.000 millóns,
xerada fundamentalmente polos gobernos do PP desde o ano 2009, que triplicaron a débeda nos 15 anos de goberno. Un terzo dela será asumida polo Goberno do Estado no caso de acollerse a este plan. É máis ambicioso incluso que o acordo de investidura en 2023 entre o PSOE e o BNG, no punto 3, na páxina 1 do acordo, que menciona medidas compensatorias. A proposta actual é máis ampla e conformada en igualdade de condicións para todas as comunidades autónomas. Este sistema de condonación de débeda ofertado no conxunto de España a todas as comunidades autónomas de réxime xeral supera todas as previsións previamente establecidas en cuantías e formato. O cómputo do sistema realízase en función da poboación axustada, o que implica a contabilización das dificultades para ofrecer servicios á poboación, cuestión que mantén criterios que para Galicia son determinantes. Este sistema de cómputo por poboación axustada permite que Galicia, que ten o 5,5% da poboación de España, reciba fondos con un cálculo sobre o 6,7% para ter en conta as características singulares. Tamén cabe mencionar que o sistema computa baixo o conxunto da débeda, non priorizando o feito de que algunhas comunidades autónomas teñan máis débeda adquirida co Estado e outras co sistema privado. Este modelo de condonación computa o total, o que equipara as comunidades autónomas e evita desequilibrios. Estas características teñen sido sinaladas tamén por expertos en financiamento como o Foro Económico de Galicia como elementos de relevancia para poder acollerse a un sistema de condonación de débeda. Estamos, por tanto, ante unha proposta enormemente ambiciosa que supón o primeiro e gran punto de inicio do financiamento autonómico. Supón para Galicia a posibilidade de dispoñer de 4.000 millóns de euros que non debería asumir como débeda, así como os intereses que se evitarían pagar por esa débeda, estimados ao redor dos 100 millóns de euros anuais ata a amortización deses 4.000 millóns. Este sistema, aplicado no conxunto de España, ven de recibir un ataque do PP como partido da oposición en España e tamén por parte do Goberno de Galicia. O mandato partidista de confrontar contra o Goberno de España, que desde Galicia aplica Alfonso Rueda, priorizando a súa submisión partidista por riba da súa responsabilidade como Goberno de Galicia, pon en perigo a posibilidade dunha enorme axuda para que Galicia poda reinvestir en servicios públicos como sanidade, dependencia, educación ou vivenda. A actual negativa a acollerse á condonación da débeda é un error enorme que únicamente responde ao interese partidista ao que se somete o Goberno de Galicia e que pode levar a Galicia a deixar pasar unha gran oportunidade por verse instrumentalizada como ferramenta partidista que utiliza o PP para as súas estrategias estatais. Toda esta financiación permitiría, ademais, que o Goberno de Galicia pudese cumprir coas súas obrigas cos concellos, aos que somete a un infrafinanciamento que pon tamén en risco a posibilidade destes de ofrecer os servicios na calidade necesaria, como é o caso do servicio do SAF. A isto engádese que a negativa do PP no Congreso dos Deputados a aprobar as medidas económicas que permitían os chamados ingresos a conta das comunidades autónomas, a través da negativa do coñecido como decreto ómnibus, tamén paralizou cuantías que poderían destinarse a financiar os concellos e que agora as comunidades autónomas tampouco achegan ás entidades locais. En Galicia, a cuantía paralizada polo voto en contra do Partido Popular é de 700 millóns de euros. Por este motivo, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE de Fene propón ao Pleno Municipal do Concello de Fene a adopción dos seguintes acordos. Instar ao Goberno de Galicia a que se incorpore ao plan de condonación de débeda impulsado polo Goberno do Estado que permitirá liberalizar un terzo da débeda autonómica, máis de 4.000 millóns de euros, que poderán ser destinados a servicios públicos e a financiar aos concellos galegos. E instar aos grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados a aprobar as medidas que o Goberno do Estado impulsa
para facilitar as entregas a conta ás comunidades autónomas e que estas poidan repercutir nunha parte destes fondos en financiar as competencias dos concellos galegos. Moitas gracias. Partido Popular. Bueno, nos estuvemos na urxencia porque entendemos que non existe tal. E a explicación é a seguinte: para poder salir adiante esta proposta do Goberno Central, porque aquí, bla, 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 leemos cada un o que lle mandan, pero poder de decisión ninguna, o Goberno Central necesitaría os votos pertinentes e de entrada parece que non están como moi asegurados, non? Bueno, quen diga que con isto gañamos todos, que gañamos algo os galegos, como está a decir o voceiro do Partido Socialista e posiblemente tamén o Bloque Nacionalista Galego, e non saber facer as contas ou non contar a verdade, non? Ao Goberno Central, Galicia importalle bastante pouco ou nada. Non lle importa nada porque aquí realmente o seu nicho de mercado de clientela pois cada vez lle vai a menos, co cual lle importa bastante pouco, non? Non lle interesa tampouco condenar a débeda ás comunidades autónomas. Mais que condenar, o que está a facer é condenar as comunidades autónomas. Non se distingue neste plan aquelas comunidades autónomas que fixeron ou intentaron facer, hicieron unha contención de gasto, cumpliron cunha serie de normas fixadas a nivel estatal para todos e agora tratan de, no caso de Galicia, porque vamos a falar da nosa comunidade, de venderlle un suposto negocio para Galicia que é unha panacea e que non lle convén en ningún caso, porque o que non se está a decir desde o Goberno Central que este acordo de levarse a cabo pois vai a supoñer que cada galego teña que pagar 220 euros máis. Non se vai a perdonar absolutamente nada. O único que vamos facer é meter todo o que se debe nun bote e se vai a repartir entre todos. Pero o problema é que esa deuda non a xeneramos todos. E esa é a auténtica realidade. Pero non ya ten que vir a explicar aquí o PP de Fene, que ya está explicando Felipe González en cada televisión e radio non lle fala, do Partido Socialista, non? Bueno, é moi decepcionante. A min, bueno, quero dicir que eu creo que hasta un neno que sabe contar chegas a esa conclusión, non? Se nos debemos 4.000 e a uns señores ao outro lado de España que deben 20.000 e ahora se llevan a condenar 20.000 e a min 4.000 e todos vamos igual, quero dicir, a mí non me están condenando nada, porque esos cartos que desaparecen no aire, no bluff, no, simplemente se reparten. Non os vai poñer Pedro máis María José. No, o vamos poñer todos. Queda moi bonito. Os que sí que quedan moi ben son os cataláns. Esos quedan perfectos, porque teñen unha deuda de ras. Eses quedan moi ben. A nós non nos beneficia absolutamente nada. O que nos condonan por un lado, nos lo van facer pagar por outro. E eso sabe hasta un neno pequeno, que empeza a sumar. Porque os cartos non nacen aí da auga da fonte do campo. Os cartos son de todos. E é moi decepcionante ver a partidos políticos que din defender os intereses de Galicia, apoiar e participar nesta que é unha auténtica vergonza, que é unha desfachatez para Galicia, que é o que estamos a defender aquí. E vai totalmente en contra dos intereses de Galicia. Temos que cargar con 600 millóns de euros de deuda pública de todas as comunidades a cambio de aforrar 42 millóns en intereses. É algo que é impensable. E usted o sabe, porque, como lle digo antes, hasta un neno pequeno o entende. O entende. Que saiba sumar. 2 máis 2 son 4. Pero se non foran necesarios eses 7 botiños, realmente usted cree que o Partido Socialista de Fene viría con esta moción para decir isto? Eu creo que non. Isto non estaría encima da mesa, se non foran necesarios eses 7 votos. Esquerda Unida, Grupo Mixto.
Bueno, dende Esquerda Unida, primeiramente, llevamos a dar un tironciño de orellas ao Partido Socialista dende o cariño, como dio a señora Ayala, porque nos precisamos un poquinho máis de tempo para velo, dende as 12 da mañá hasta ahora, pero, bueno, aínda así, e moi brevemente, nos comentar que, bueno, que Esquerda Unida está de acordo coa condonación da débeda porque, basicamente, é unha reivindicación histórica da nosa organización. Non obstante, entendemos aínda que a medida é insuficiente, xa que xunto con esta condonación da débeda se debería afrontar de xeito inmediato unha reforma da financiación autonómica xunto coa mellora do sistema de financiación dos concellos. Pero, bueno, pese a todo, estamos en bo camiño, entendemos que é un paso inicial para un proceso máis amplio e, bueno, imos apoiar a moción. Gracias. Bénega. Pois, dende onde BNG vamos a votar a favor, pois este foi un dos puntos para o acordo de investidura no Estado español, polo tanto, o noso voto é favorable. Partido Popular, alguna outra intervención? Perdón, Partido Socialista. Sí, bueno, simplemente comentarlle a voceira do Grupo Popular que eso de que non gañamos é un decir. Que non gañemos tanto como vostedes queren, ao mellor non se gaña tanto, pero que todos os galegos gañamos coa condonación da débeda é certo. E lle vou dar outro dato. As comunidades que máis condonación van ter van ser Andalucía, gobernada polo PP, Comunidade Valenciá, gobernada polo PP, e Comunidade Murciana, gobernada polo PP. Non sei se algunha outra intervención por parte de ninguén. Pois procedemos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos agora a punto número 8, rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, queríamos facerlle unha pregunta á Concelleira de Servicios Sociais que víamos por rexistro o día 4 de marzo, o sea, sí, o 4 de marzo, no que a Xunta notifica unha acta de inspección a servicios sociais. Nos gustaría que nos dera algunha aclaración, se é con respecto a aquela que houbera cando estaba a Concelleira Martínez ao frente, ou se é unha nova, se nos pode explicar. Seguimos estupefactos coa cantidade de reclamacións que vimos pleno tras pleno das comunidades de propietarios que solicitan as cuotas dos meses de comunidade, como xa nos demandaron por non pagar. Si teñen ustedes algún tipo de problema en ter as cuotas o día das comunidades onde temos algún local nos que temos obligación de abonalas. Tamén queríamos facer un rogo na señal do stop da baixada do cementerio despois da floristería, que non se ve pola maleza, se podería limpar. Tamén queríamos preguntar por unhas queixas que entraron por rexistro, incluso hasta en 7 ou 8 ocasións, que lle piden que se limpe dunha comunidade dos soportais do Cruce de Fene, que lle piden a limpeza de maleza dunhas fincas ou que incoen os expedientes, non sei se son dunha propiedade privada ou se é de responsabilidade do Concello. Tamén solicitar, xa lle preguntábamos na comisión, dixeron que pasaran na comisión de servicios, que sí que repararan algunha marquesina, pero sí que lle queremos solicitar desde aquí que por favor procedan a reparación da marquesina que está en frente da Garda Civil, onde hai uns nenos que collen ali o bus, a máis que unha marquesina que está moi venteada xa pola zona, agora mesmo está rota, mal orientada, e os nenos se mollan aí, polo menos que a cubran, inda que sea temporalmente. Despois, en canto os Carballás, a obra que se acaba de rematar, que realmente consideramos que é unha auténtica mágoa, que non se continuara un pouco, entendemos que o mellor hai que facer unha modificación de crédito para que a empresa que a realice poida cobrar, pero que realmente está feito un desastre, onde remata a obra dos Carballás, que se acaba de aglomerar ou de asfaltar, non sei, de aglomerar, despois é que volven outra vez os baches, é un cacho moi pequeno e rogar que procedan a súa reparación.
Despois tamén queríamos preguntarlle si tal como, bueno, vemos que hai que actualizar e ampliar a licencia informática para a xestión tributaria de recaudación do Concello de Fene, o Apsis Berger Blebraut, entón queríamos preguntarlle si esta, porque hasta onde temos entendido ou estamos entendendo, esta era o programa ou a licencia que se abonaba para, por supostamente, dende aquí recaudar a tasas de dar, non? Por que a temos que seguir pagando se isto xa está delegado? E se non a temos que pagar, a que se refire este rexistro de autorización? Despois queremos facer unhas preguntas á Concelleira de Personal e en relación con un tema que lle preguntábamos no anterior pleno, donde lle preguntábamos que nunha resolución da alcaldía sobre a deducción de haberes dun traballador, reducción de haberes dun traballador, os haberes, os salarios, se reducio a un traballador por non vir un día a traballar. Se nos contestou por parte da concelleira que o motivo era que o traballador solicitara o permiso e se lle denegara, e que como non asistiu ao traballo se lle descontou ese día, iso que se nos contestou no pleno. O permiso solicitado en cuestión, según consta na resolución da alcaldía que firmou o alcalde, era con cargo a horas sindicais. O pon aquí, na resolución da alcaldía. Decreto do 27 de xaneiro, o decreto 68/2025. Salvo error por a nosa parte, as horas sindicais non están sometidas a autorización, salvo nos casos de extrema necesidade. E basta que un representante sindical comunique con un mínimo de antelación a súa ausencia. E entón, por iso, lle queremos preguntar, dende que vostede é concelleira de Personal, que xa fai bastantes anos, cantas horas sindicais denegou, ou denegou a persona que sustituiu, o señor alcalde? Tamén queremos preguntarlle que documentos solicitan desde o Goberno ou desde usted como responsable aos traballadores para xustificar as horas e, en caso de que non os xustifiquen, que procedimento están a seguir. Tamén queremos preguntarlle como actúa cando un traballador non acude ao seu posto de traballo. E no caso de ser requerido un xustificante, se non o aporta o traballador, que procedimento se sigue desde o Concello. En caso deste traballador en cuestión, o que se lle reduce dos seus haberes, tamén lle preguntamos se foi requerido de forma expresa para que xustificara esas horas sindicais. Tamén queremos preguntarlle se se iniciou un expediente de desconto de haberes por incumprimento xustificado da xornada de traballo e se, evidentemente, ao iniciar un expediente, se lle deu un trámite de audiencia a este traballador para que pudese alegar o que o seu dereito fose máis conveniente. E tamén queremos preguntarlle que se a notificación da resolución da alcaldía ao traballador foi antes do ingreso dos seus haberes, quero dicir, se foi antes do ingreso da súa nómina, esta do 27 de xaneiro é a resolución. Entón, queremos preguntarlle se cando se lle notifica ao traballador esta resolución da alcaldía foi antes de que se lle ingresase os seus haberes a súa nómina. E isto é importante, porque neste caso, para saber se fose o caso, de alegar en consecuencia o respecto. Nada máis. Moitas gracias. Partido Socialista. Para a concelleira de Medio Ambiente, mire, observamos esta mesma semana que frente á pista asfaltada do Círculo Cultural Recreativo Deportivo de Perlío había unha árbore caída, unha árbore que estaba mesmo no río, metida no río. E despois habían ramas grandes nun tramo
separado unos 30 metros desta. A nosa preocupación é que estas ramas e esta árbore, si se van co cauce do río ao longo do río, van taponar a entrada na condución do propio río, a su paso soterrado. Entón, poderíamos ter un atasco importante de desbordamentos cara ás inclemencias que poden vir ao longo deste mes ou en adiante. Tamén queríamos preguntarlle a vostede por la corta das polas da árbore que lle preguntamos no pleno anterior en frente da farmacia da Rúa da Fraga, da farmacia de Fene. Observamos que, sí, foron por ali vostedes e interviron, empleados do Concello, pensamos que foron, e interviron cortando unhas polas, pero non sabemos se teñen pensado facer algún outro tipo de actuación, sobre todo con respecto ás raíces que están por riba do chan e que poden ser problemáticas de cara a persoas que camiñen ao lado deste árbol e podan tropezar e caer, mesmo nenos xogando, etc. E tamén queríamos facerlle un rogo. Mire, o día 25 de febreiro, recentemente, veciños que transitan a beiras do río Cádabo, a su paso por San Estevo, Perlío, etc., observaron que hai sedimentos xa, bastante acumulación de sedimentos no cauce do río. Facemos o rogo de que faga vostede prevención, se é posible, por si veñen choivas fortes e pode empezar a haber desbordamentos nesta zona. Respecto tamén a concelleira de servicios, no pleno anterior facíamoslle unha intervención respecto en frente da farmacia de Fene, donde había un parque infantil que ainda quedaron losetas ali e que están cheas de limo. Lle vou dar un apunte. Non sei se xa ten estudiado intervir ou non intervir neste momento ou que tipo de intervención quere facer, pero si nos gustaría saberlo se é posible. E lle vou dar un apunte. Fai 15 días exactos caeu unha veciña de Fene de mediana idade ali, esvarou no limo dunha das losetas cando pasaba e caeu o chan, podéndose producir danos. Bueno, quen di unha señora pode ser calquera persoa, mesmo vostede, pode ser eu, calquera. Entón, lle pido que nos diga se ten algún tipo de actuación xa prevista ou algo. Para o concelleiro de Obras, mire, na rúa Antonio Montero, que xa leva un pouco, creo que pediron prórroga, que quero entender, ou non sei se falou vostede que pediron unha prórroga hai tempo para seguir coas actuacións, porque o tempo xa debería estar. Pero, mire, os veciños o que lle quero transmitir, os veciños están observando que pode haber, ao finalizar a obra, un desnivel entre a parte da pasarela e o inicio da beirarrúa, porque están observando os veciños que van por ali paseando e veciños da zona que hai bastante altura. Entón, gustaríanos que vostede prestase o máximo celo para que se faga do mellor xeito posible para que non haxa un desnivel aí, un escalón ou o que sexa. Lle transmitimos esta inquedanza veciñal. Para a concelleira de Servicios, disculpe, pero tiña cambiadas as preguntas. Mire, na Avenida do Tarrío, a beira rúa entre o centro de día, a altura do centro de día que hai aí, hai un paso de peóns, enfrente está un centro de día. A verdade é que a beira rúa está en moi mal estado. Faltan losetas, outras están escochadas,
hai afundimento do terrazo, co cal, eso para as persoas maiores que van aí a ese centro de día ou persoas maiores que discurren por a avenida de Río cara ao centro de saúde, presenta un verdadeiro perigo. Entonces, pregúntolle se a mellor xa ten previsto vostede algún tipo de actuación ou algo semellante para como o que fixeron máis adiante, non? De facer formigón impreso, tal. Se nos pode adiantar algo sobre isto, agradeceríamos, non? E encarecidamente que o faga o antes posible, dado que é unha zona moi transitada deste Concello. E mire, entre o centro de saúde e o centro de día, tamén é certo que hai árbores aí que poden dificultar en algún momento por o seu crecemento o acceso dos vehículos do centro de día para deixar ali as persoas. En algunha ocasión este concelleiro fixo o rogo de que se mantiveran en condicións esas árboles, que non se deixaran medrar moito. Entón, lle fago o rogo de que fagan unha actuación xa para que sexa mellor. E logo, respecto a ese formigón impreso que fixeron de cara a Eroski, desde o centro de saúde, decirlle que algúns veciños nos amosan a súa preocupación, e de feito fomos hasta ali para verlo, porque o debuxo estáse gastando en bastantes zonas. Entón, temos a inquedanza de que ao mellor ese formigón non quedara ben colocado e se este desfacendo pouco a pouco. Entón, que fagan unha revisión desa zona para ver se pode facer algún tipo de actuación, se é aconsellable facela, pois canto antes, que non vaya a máis, mellor. Mire, tamén lle comento que o río de Lavar de Perlío, o que está ali na zona de atrás de Eroski, está cheo de botellas, de papéis, de plásticos, dá unha imaxe bastante que desexar, non é unha imaxe dun Fene limpio coas súas beirarúas limpias e tal. Eu penso que algunha actuación habería que facer ali tamén. Teño fotos, se quere lle paso fotos de onte mesmo que pasei por ali e o vin e dixo, é unha pena. A verdade é que dá non sei que, non? E mire, na Rúa Alta, tras do CEIP Centieiras, hai un poste de luz que leva xa días acotado con cinta. A verdade é que hai un cable ali que se ve a simple vista, e hai veciños que facíanos a pregunta a semana pasada de se ese cable terá electricidade. Non teñen inquedanza porque é unha zona de tránsito de nenos, de rapaces pequenos. Entonces, os pais andan, algúns pais nos fixeron esa pregunta, ese rogo, e pido que explique se ten electricidade, se non, se está cortada ou que, ese cable que dá ali ao lado. Mire, na Rúa Cádabo hai unha sinalización que está cos parafuxos ao aire prácticamente, entonces calquera persoa que a toque xunto aos contenedores que hai, para darlle máis datos, cando frente ao comercio este que hai de no edificio de Couto, se dá conta vostede no estreitamento que hai cara ás denominadas casas verdes de Astano. No estreitamento que hai está o edificio de Couto e cando remata esa rúa, mesmo a esquerda hai en batería varios contedores. Pois hai un sinal ali que se vostede lle toca co dedo, bandea que dá gusto. Os parafusos están ao aire. Calqueira neno a mellor pode apoiarse, pode xogar e facerse dano se lle cae en riba. Entonces, eso penso que é unha actuación menor e que calqueira empregado do Concello pode facer enseguida unha reparación. Mire, xunto ao cementerio de Sillobre, lle facemos o rogo de que se retire o lixo que están botando algúns veciños en un sitio, nun lugar onde había un contedor que vostedes trasladaron para outro lugar un poquinho máis arriba. Entonces, como deixaron os ferros, queremos pensar
que como deixaron a suxeición do contedor, eses ferros de acero inoxidable, non? Pois a mellor a xente pensa que levaron o contedor e que o van a volver a traer, non sei. O caso é que están botando lixo ali e ao final vamos ter un pequeno vertedero incontrolado nesa zona. É unha zona de tránsito que dá unha mala imaxe, mesmo o que lle decía do lavadoiro de Perlío, non? Dá mala imaxe deles ali. Para o Concelleiro de Cultura, vimos que nunha xunta de goberno local recentemente aprobouse o verán máis alá nun orzamento de 58.000 euros, aproximadamente, máis ou menos, non? Non sabemos se o custo desta actividade, deste campamento lingüístico, como se lle suele chamar, vai estar equilibrado os ingresos e as aportacións, o sea, os ingresos que van a aportar os rapaces e o custo de 58.000 euros que ten. Nos gustaría saber se hai moito desfase, se hai equilibrio, se hai superávit e cantos nenos van participar neste campamento, se vostede nos pode dar estes datos. Logo, quería tamén facer mención a que vimos nestes registros de entrada recentemente que hai unha persoa que pide cambiar de localización un contedor de lixo, unha entrada do día 17 de febreiro, non? Pero hai algo que nos produce inquedanza e é un tema de seguridade vial, ao mellor, non? É unha reclamación, unha queixa que fan a comunidade de veciños do edificio Soportais de Avenida Naturais, da Praza da Constitución, por así dicirlo. Disculpe un momentiño, o contenedor ese do lixo é en esa... O contenedor de lixo está, que nada máis que recollimos o que pon ali. Temos o nome da persoa que fixo o escrito, que meteu, se quere yo dixo. Non. A data é do 17 de febreiro. Sí, pero bueno, non é o que me fala de Naturais agora. Non, isto lle comento á concelleira de servicios que a comunidade de veciños de os Soportais da Avenida Naturais meteron recentemente un escrito, o día 18 de febreiro, no que piden un cambio de sentido ou que se poña un sentido único na baixada na Rúa do Sartego. Entendemos que a verdade é que aí, cando baixan os coches e os coches que suben, máis os que veñen da baixo de Marqués de Figueroa ou da Avenida das Pías, aí ás veces hai risco, mesmo pode haber algún que outro contratempo cos vehículos, non? Esta mesma comunidade meteu outro escrito tamén coa mesma data na que fala de unha finca colindante na fachada traseira do edificio na Avenida de Conces que se lle está metendo a maleza. Creo que isto xa faláramos fai varios plenos, unha intervención que tamén fixo este concelleiro que lle fala agora mesmo e que ia ir por ali o persoal do Concello a mirar a ver como estaba esta situación. Mire, hai unha solicitude dun arranxo da rede de saneamento no punto kilométrico 1+141 marxen dereita da estrada de la Diputación 3501. Entonces, non sei a que se saben vostedes xa ou se poden aportar algo, que non me dou conta de que tipo de arranxo se pode referir esta persoa. Xa para rematar, vimos que o día 28, o sea, prácticamente fai unha semana, entrou un escrito tamén por rexistro solicitando a colaboración das autoridades do Concello por problemas de actos vandálicos e incívicos no recinto escolar de Centeiras e na pista municipal. Este escrito meteu a AMPA de Centeiras e preguntamos que fixeron respecto a isto, se xa o están estudiando, etc. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois empezamos. Xa contesto aquí, creo que
dúas cousas, onde que podrían ser de algún compañeiro, pero xa... Por un lado, preguntaban o tema de comunidades de propietarios. Non, a verdade é que non hai ningún problema co tema das comunidades de propietarios. Agora, a principio de ano, pois, lóxicamente, están facendo todas as reunións de principio de ano e se quedan cantidades pendentes de exercicio, pois, de paso que mandan a convocatoria, tamén están reclamando que se paguen o último trimestre ou os últimos meses, pero non hai ningún problema co tema das comunidades de momento. E despois, creo, e xa é algo máis complicado, pero o tema, preguntaban da licencia informática do Concello. Efectivamente, agora, ao intentar facer a contabilidade, se está pasando todo para os programas de Diputación, co cal Apsis, me parece que era Apsis, se chamaba Apsis, non? Se van ao programa que había feito de recaudación, se vai a prescindir del. Lembro, se non me equivoco, que remataba, non sei, agora en abril ou maio, algo así, e o único que hai a maiores que eu teño información é que se lle estaba pedindo información que tiñan que facer aínda uns trasvases de datos que tiñan sin facer antes de rematar o contrato. Pero, bueno, creo que en eso era o único que hai desa licencia. Pola miña banda, nada máis, paso a palabra a concelleira de servizos, persoal. Referente ao rexistro do 4 de marzo, pois foi unha inspección rutinaria ao Departamento de Benestar e Igualdade, non ten nada que ver con calqueira outra inspección. Tomo nota dos rogos e a reparación da marquesina, fomos a mirar despois do que dixeron no pleno anterior, e si que ten unha reparación, cando menos hai que cambiala de ubicación, leva un certo traballo e, ademais, estábamos buscando outras opcións de poñer un panel por diante, polo tanto, dirán o que é moito mellor. O resto das preguntas lles contestarei no seguinte pleno. E referente ao Partido Socialista, na farmacia de Fene, hai varias opcións, unha serie de limpeza do propio chan, pero estábamos valorando quitalo e reformar aquelo un pouco. Na avenida de Tarrío, no centro, onde estaba a rúa do centro de día, a nosa idea é continuar co formigón. Vamos a continuar daqui a primavera metendo máis formigón impreso e, moitas veces tamén é porque suben os coches grandes, furgonetas. Claro, aí xa se foi a reparar varias veces e, claro, cando subes, das volta, continuamente, é o que ten. Entón, polo tanto, sí que entendemos que canto antes poñamos o formigón, pero, estaba preparado un pouco máis hacia a primavera. Nada, daqui a un mes ou por aí. O formigón impreso de buxo é estético, máis ben estético, por darlle unha... Non ten nada que ver. A veces queda mellor colocado, outras veces peor. Si que é certo que foi o primeiro que fixo o Concello de Fene, cos traballadores do Concello de Fene, un excelente traballo. Igual, agora xa están mellorando a técnica, pero de todas maneiras é simplemente, en impresión, hai que forzar un pouco máis a hora de poñer as placas, pero simplemente estética, o sea, que non ten ningún problema. O lavadoiro de Perlío, estes días que houve así un pouco de festa por aquí, polo Concello, a veces pasa, pero sí que normalmente se vai a limpar, pero tamén hai un contenedor, hai papeleiras, a xente xa sabemos que a veces é un pouco incívica e se pasa a limpar, asiduamente. Pasaremos por si quedou algo por aí, pero sí que é certo que estes días igual tamén foi un pouco de exceso, pero pasaremos por ali a revisalo, aínda que se revisa continuamente. O cable da Rúa Alta, tuvemos chamadas de algún veciño e veciña, chamamos, tanto foi a Policía Local por ali e chamamos a 112 e derivaron a empresa que o ten que amañar e en principio din que non ten perigo ningún, pero que non é cousa do Concello. Polo tanto, nós fixemos a derivación, non é do Concello, eso non é do Concello.
rogo. Dale. Nos dixeron que non. A nos dixeron que non. Esos son rogos que entendo que esa sinalización do río Cádabo pasaremos a revisela tamén, o contenedor tamén era outro rogo. No edificio dos soportais, o do cambio de dirección, está valorando tamén por parte da Policía Local facer unha, veremos a ver no que queda o informe, o afundimento, miraremos, porque agora mismo así de memoria tampouco me dou conta. E o tema dos actos vandálicos, aí xa se tomaron varias medidas no colexio de Centieiras, por diferentes motivos. Tuvemos unha conversa coa Garda Civil, houbo xente, hai cousas que si queren llas comento noutro momento, pero xa se tomaron algunhas medidas o que nos corresponde a nós, porque é certo que tamén sempre son en horario fora de Policía Local. Entón, pero de todas maneiras, xa se tomaron algunhas medidas. Gracias, concelleiro de Obras. Boa tarde. En relación, fixeron aí varias preguntas, algunha incluso pode ser que hasta coincidiran, non? O tema das malezas, no Concello se tramitan todas, se fan expedientes, sobre todo, moitas de oficio e todas as que entran por rexistro feitas por particulares ou por comunidades de propietarios. Nunhas a resposta máis rápida e noutras é máis lenta, pero sempre se actúa. É dicir, non hai maleza comunicada na que non houvese actuación. E, nese sentido, interesareime por esta que comentaron aí, pero, xa lles digo, poden ser máis molestas na zona máis urbana, máis densa, porque hai máis vivenda, pero actuamos sempre e procuramos sempre que sexan as propiedades as que se fagan cargo da súa maleza, e excepcionalmente, cando non é así, actúa o Concello de oficio facendo o procedimento de publicación do mesmo, e iso leva tempo. Claro, o problema é que os trámites, cando a resposta da propiedade non é máis ou menos inmediata, a veces pola climatoloxía e outras veces porque hai casuísticas de abandono, herdanzas, etc. Podemos entrar en moitas variedades, neses casos acaba actuando o Concello, pero iso se demora no tempo. Non temos unha capacidade de actuar rápido neses casos, porque a propiedade ten dereitos, e se non está aberta é outro problema. Hai que ir ao xulgado. Quero dicir que se fan, pero leva máis tempo, pero se actúa sempre. Entón, nese sentido, eu creo que o ano pasado fixemos máis de 200 actuacións de malezas, e a imensa maioría actuou a propiedade, non houve ni que sancionar, ni que actuar o Concello subsidiariamente. Entón, nese sentido estamos bastante satisfeitos. Tamén é certo que hai casos que son reiterativos, porque a desaparición da propiedade está aí. É dicir, ninguén se fai cargo e é un problema. En canto, quería que me repetira o arranxo do saneamento na estrada provincial 3501. Cal era a cuestión aí? Pero que hai unha solicitud de arranxo? Sí. Pero hai unha solicitud de arranxo? Non, hai un escrito que ten de solicitud de arranxo o día 21 de febrero. Pero quen foi a solicitud aí? Foi a solicitud de... Un particular, vale. Non, é que podía ser que esa estrada é a da Armada, que vai dende Maniños a Limodre, e aí houve varias actuacións en distintos puntos, entón eu claro, non o sei. Sí. Vale, isto xa é para arriba. Vale. É que aí había unha actuación municipal Diputación en Limodre, outra actuación municipal no cruce de Beiramar, abaixo,
E isto, claro, é unha reclamación dun particular. Pois isto se traslado a Viacua, e se é unha cuestión de saneamento, repara Viacua se é reparación, se é máis que reparación, que eso, xa aproveito para decir, o saneamento na Armada é antigo, está feito polvo. E xa temos incluso memoria valorada do custe da súa reparación polos dous lados, e é o que vamos a falar con Diputación, a ver se nós asumimos a parte de abaixo e eles asumen a parte de arriba para facer senda ou beirarrúa donde se poida. Pero sí, temos eso valorado xa en moitos cartos. Antonio Montero entendo que era un rogo de que se controlara o tema dos niveis, sí. En principio iso vai a cota cero e a partir de aí, home, se busca a cota cero e que a rúa sea toda accesible, non creo que deixemos un escalón, pero bueno, todo é posible neste mundo. Penso que concelleiro de Cultura e Ensino. Ola, boa tarde a todas e todos. Pois en canto o verán máis alá, polo de agora, vai seguir sendo deficitario, non é equilibrado, pero xa dende o ano pasado se está traballando nas ordenanzas fiscais na ordenanza das escolas deportivas e culturais. Xa iba a sair o ano pasado, pero, bueno, por unha decisión técnica se modificou o que en principio se consideraba que era axeitado, despois se decidiu dar a volta e se está traballando con eso. Si conseguimos sacalos antes de que comece o verán máis alá, pois será menos deficitario do que é agora. Por agora a ordenanza e o importe que teñen que pagar está fixado. Non quero, vou dicir un número, pero tampouco quero que quede certificado. Eu creo que é sobre 130 crianzas cada quincena, pero confirmo este dato na comisión. Gracias. Concelleira de Medio Ambiente. Bueno, pois con respecto ás árbores fronte á pista do Círculo de Perlío, as que estaban tiradas no río xa se recolleron hoxe pola mañá. De feito, hoxe pola mañá, sí. De feito, tirando un pouquiño cara arriba, atoparon outro árbore tirado tamén no río, o que me dixo o xardiñeiro é que o van a ir a retirar mañá. As podas de árbores frente á farmacia se podaron as polas que estaban máis próximas ás ventanas dos veciños e, con respecto ás raíces, eu creo que non hai actuación posible, xa que ese tipo de árbores, según se me indica polo técnico responsable, que así e que de feito é o único árbol desa especie que queda en Fene. Sí. Entón, o que é recomendable é que a xente empece a camiñar polas beiras rúas e non por encima das raíces dos árbores. Entón, con respecto, ao tema do río, recollo o rogo, xa estamos controlando eso, a ver que podemos facer aí con eses sedimentos que se veñen aposando pouco a pouco. Non teño nada máis, non? Pois, se non hai nada máis, damos por rematado este pleno e agora, vamos aí. Vamos a Toñín, hoxe pide a palabra